Día de Reis e mañá, como manda a tradición, Ángela, de disfrutar, xa te víamos antes do que traeron os reis, non? Non hai mellor día que o Día de Reis e, sobre todo, cando eres pequeno. Temos por aquí a Vega e a Valle, que agora están moi tímidas, pero hasta fai 3 minutos estaban aquí a tope cos regalos. A mamá, como se portaron estas rapazas para que lle trouxeran tantos regalos os reis? Moi ben. A verdad que son moi buenas, verdad? Sí. Sodes boiñas? Sí, E ti, Valle, eres boa? Portáchete ben? sí. Vexo que vos portastes as dúas moi ben. A ver, contame ti, Valle, que che trouxeron os reis? Una gueta e una nené. Unha muñeca grande e un nené, e tamén unhas zapatillas, non? Una paca, una nené e una vías. Claro, unha para cada unha, porque son xemelgas e aquí todo vai por duplicado, verdad, mamá? Todo, absolutamente todo doble. O mesmo, pero doble. Pero pediron elas o mismo, os reis teñen os mesmos gustos? Sí, en todo. Aínda que as formas de ser son diferentes, nos gustos de xoguetes, roupa e todo eso, sempre igual. Sempre queren o mesmo. E vexo que xa están deseando estirar desta muñeca que vexo que se estira ou algo así. Sí, están agora conténdose, pero sí. E eu vexo por aquí que tedes 3 cafés xa bebidos, entendo que non son teus e das nenas. Deixastes os reis? Deixamos os reis e unhas galletiñas. E tomaron os cafés e comeron galletas, polo que se ve. Claro que a noite foi moi larga, entón hai que... Entón, quedaban quentiños os cafés e, deberonos de tomar. Sí, E sí. mirade, rapazas, vos oíste ruidos de noite cando viñeron os reis? Sí, Sí. Sí, oíron ruidos de noite. Escoitachelos vir, Valle? Escoitaches? sí. Estas rapazas casi pillan aos reis en plena faena. Menos mal que non, porque xa se sabe que aos reis pois gustalle que non se vexa moito. E vexo que vos ides con todas as tradicións. Tedes tamén aquí o roscón de reis listo xa para almorzar. Sí, doble tamén, claro. Claro. Como non podía ser de outra maneira. Estades listas xa para almorzar, pero primeiro. Primeiro é estrenar os bonecos, verdad? E despois, xa almorzamos. Sí. Están hoxe moi tímidas, pero eu vou quedar aquí a ver se me cae tamén un cachiño de rascón e un pouquiño de café como aos Reis Magos, porque xa vexo eu que os xoguetes non os vou poder tocar,